Pois sí, efectivamente, compañeiros, como falábamos fai un momentiño que tiña que ser un enterro normal, acabou converténdose nun caso cheo de incógnitas cando esta funeraria atopou un esqueleto dentro dun nicho familiar, nicho que, segundo a familia propietaria, tiña que estar baleiro, non, José? Sí, según a familia, ali non podía haber nadie enterrado, non debería haber nadie. Bueno, nós levamos unha sorpresa e a familia máis sorpresa aínda. Contanos como aconteceu todo. Bueno, pois quedamos ca familia en ir a abrir o nicho pola tarde, foi un compañeiro noso a abrir o nicho, e así como sacou a tapa de mármol, pois estaba ali o familiar, o compañeiro sacou a tapa, o familiar mirou dentro e veu que había un corpo, bueno, chamaron a min por teléfono, que non debía haber corpo ningún, dixenlle que chamara a a Guardia Civil, dixo, bueno, a mellor chama a ti, bueno, chamei a Guardia Civil, porque o corpo non tiña, nin había caixa, nin roupa, non había nada. Claro, non se sabe como chegou ali ou de en que pode ser, non? Non se sabe porque a familia supuestamente cando collén comprou eso, ali non había nadie, non había absolutamente nadie. Claro, a familia tivo que quedar en shock no momento de abrir o nicho. Sí, o fillo quedou en shock e dixo, este corpo non é noso. O que lle dixen foi, pregunta aos teus familiares por se hai algún antepasado e díxome que non era ningún familiar deles. E claro, nós non nos podemos facer cargo dun esqueleto. Claro, vos non podíades facer nada, non? No, se el di que non é del, nós non podemos facer absolutamente nada. É dicir, tuvemos que chamar a Guardia Civil e que se fixera cargo a Guardia Civil, a Policía Judicial e o Forense, que foron os que viñeron e estuveron ali pola tarde. Pois, José, moitísimas gracias por atendernos, compañeiros. Nos no Termómetro falamos en exclusiva con Javier, que é fillo da nai falecida, que nos contaba que os nichos pertenceron sempre á súa familia e pasaron de xeración en xeración. Segundo se estipula, o corpo leva ali uns 25 anos, entón Javier cree que tivo que introducirse despois da reforma dos nichos. Agora son os restos forenses e a Garda Civil a que ten que determinar todas estas preguntas que aínda non teñen resposta.